Merecidísimo, merecidísimo, sí señor. Damas y caballeros, cambiamos el ritmo. A vila de Chantada foi durante a fin de semana o Centro Festivo de Galicia, aonde acudiron milleiros de persoas para participar na 30ª edición da Feira do Viño, un evento no que estuvemos durante as 2 xornadas e que nos deixou numerosos testimonios. Algún deles recordámolos a continuación. Chegou o momento en que, dun xeito oficial, imos inaugurar a 30ª edición da Festa do Viño de Chantada. Unha festa que non pasa nunca, nin pasará a historia, máis que por ser a festa das festas de Galicia. En este momento, amigas e amigos, que queda inaugurada a 30ª edición da Festa do Viño de Chantada. Dixe. Que é a primeira vez que veñen hasta aquí? Non, o que vimos todos os anos. E que é o que máis lles gusta desta festa? O que máis nos gusta, o viño e o pulpo. Bueno, a verdad que se parece unha resposta tópica, pero é verdad. É verdad, é o viño e o pulpo. E nós se vimos é por o viño e o pulpo, Pois a disfrutar da feira. Moi ben, gracias. Ademais vimos 18, 19. Temos un coche por nós, solo homes, solo homes. Agora vamos a comer a Ribeira. A ver. Solo homes. Como que solo homes? As mulleres? As mulleres quedaron na casa. E saben que quedaron na casa e vos estabedes aquí? E agora vamos comer a Ribeira Sacra. Pero saben que están vostedes aquí? Sí, logo, coño. Temos un coche por nós. Hai que vir sempre a Feira do Viño, que é unha das festas mellores da Galicia. Bueno, sabéis que sodes un lote de amigas que vindes? Sí, somos un grupo de 21. De 21 mulleres? Bueno, mulleres e homes. Claro, que como vexe aí 5 mulleres, digo, e logo onde van os homes? Os homes quedaron aquí xa, eles quedaron a emborracharse xa antes. Ti sabes que antes estuve entrevistando a un grupo de 21 homes de barro e decían, somos todos homes, as mulleres quedaron na casa. Ti podes creer eso? Os nosos noves son máis guiados, truxéronnos a nós. No, e máis me parece ben que se non se guían... Máis lle vale que se guíen. Cuidado con este home, cuidado con este home. Cuidado con este home. Bueno. Onde vas con ese pulpo? Home, para beber un viño, con viño sin un pulpiño non é nada, non? Bueno, saben vostedes aquí, os de Rodeiro tamén veñen a Feira do Viño. Home, pero ves, por encima timos viño é bo. Viño é bo. É bo, ademais. Pois nada, disfrutar antes de que enfríe. Chao. Pois xa escoitaron vostedes. Veña festa, veña festa. Onde veñen? Eu de Lugo, pero sonche de Chantada, irmá deste chico. Ah, moi bien. Pois parece vostede a súa filla. Seguro? Porque nos parecemos en algo, non? Porque se lle ve tan nova e tan ben. Que te parece destes dous? Mira, que te parece destes dous? No, eu non me arrisco, que eso se pasa. Estas eran as entrevistas de Toni, non caiga quen caiga. Gracias. Como os convenciches de que viñeran á feira? Dixeches que había chicos como esos, non? Claro, como la, mira. A ver, foto de grupo. No. Ah, por eso vindes a feira do viño, non? Claro. Buscando ganado. No. Só desde Chantada? No, de Lugo. De Lugo. Ah, e a primeira vez que vindes a feira? No, es la segunda vez. ¿Y qué te parece? Segundo año, muy bien. Volvemos a repetir, ¿no? Pero por el vino, por el ambiente. Por todo, por el vino y por el ambiente, vamos. Sí. ¿Recomendarías a xente que viñera? Claro, ¿Sí? Claro que sí, me parece muy bien. La pasa rico. Trajeron el coche ellas. Si te está viendo teu traumatólogo, ¿qué dirá? Pues dirá que esto es el mejor remedio para lo que yo tengo. Sí. ¿Es de la cabeciña o qué? No, es de la pierniña, pero el alcohol es bueno. El alcohol es antiinflamatorio, no, ¿cómo se? Antiséptico.
Este é o típico plano de Bob Esponja a reportera. Continuamos aquí na Feira do Viño de Chantada con grandes protagonistas da tarde. Que tal, Molina? Moi bien, caballera. Gracias pola de Llera. Que che parece a feira? Unha feira maravillante. Maravillante. Con un tiempo moi bon, exactamente. Unha feira que merece unha copla ou non? Exactamente. A la noche se va a ver cantando Antonio Molina. De Lleida, terra ferma. Ferma que fermosa. Ferma es firme. Disfrutando como siempre, a feiriña esta, hombre. Non nos perdemos unha, Bueno, non podemos. Co rollo de que vimos a cubrilo tamén. Bueno, co rollo ese tamén preparamos. Pero cuidado con soplar despois. Cuidadito está, mira. Mira, outro da prensa, ven aquí, Roy. Ai, mira como se pone, tonto, non me gusta, non quere salir. Sí. Mira, debaixo da carpa non che facía son ningún, Oxe. Sí. No, que va, o que pasa é que sabes o dito dos vellos que dicen pa acampar rabear, a xente quere acampar, entón pon as gafas. Non é por outra cousa. Sabes o que dicen no meu pueblo, hai que saber beber e hai que saber... Tamén. Tamén, ¿no? Tamén se dice bastante. Sí, sí. Me escapa a tua amiga. Por que se escapa? Pois non sei por que non quere falar. A parte de fora, pode explicarvos a experiencia de vir de fora á Feira do Viño, pero non quere. Eu creo que ya está explicando o seu teléfono a experiencia. Sí, está facendo a tola, pero non, sí. Unha visita por aquí, conocer algo tamén, algo da terra de aquí, que non estamos acostumbrados. Bueno, de Arcade penso que hai algo que é moi rico, que é? As ostras. E non trouxe unhas ostras aquí para probar co viño? Aquí é mala época ainda para tomar as ostras. Pois a próxima vez que veña a Chantada traigo unhas ostras e tomamos un viño. Bueno, pois traerémolas, que remedio hai. Veña, pasalo ben, gracias. E que fan aquí dúas persoas de Vigo en Chantada hoxe? Veñen a probar o viño? Mira, vengo con mi amadiño, que sabimos de probar ahora un viñiño aí que está de puta madre. Ay, que mal falada esta muller. Hoy perdóname. Está perdonada. Perdón. Está moi bueno. Sí. Hai pouco que cheguei, pero nunca estuve aquí. Entonces dixen ao meu marido, por temos que ir a Chantada, que nunca estuve na Feira do Viño en Chantada. E aí que estamos. Pois é unha maravilla ter tamén os veciños de Sober aquí. Tiño que meter, dicen que hai que meter un coio na boca, un coiño na boca, primeira vez que vas a un sitio. Sí. Así que terei que buscar un coiño por aí blanco ou algo e metelo na boca. A ti gustache coller cámara, Hombre, claro que sí. Pois andamos acá con a miña xente, mira. Mira, aquí a súa xente. A ver, hola, saludade aí. Hola. A comer, beber e a bailar é o que faga falta. Hai que fichar esta xente, Non, o que faga falta, hasta que acabo o día. De onde son? Da Coruña. Atún, non trouxeron atún? Ai, no, eso ainda no, eso no verano. Mira, estas son malas, son malas. Estás riendo de mí, ¿sabes? Las chicas con la cadera se ponen rabiosas. Palmas, Chantada, palmas arriba, tías. ¡Hey! ¡Palmas! 1, 2, 3. Oye, chicas, vengan para acá.
Esto es tu charanga, somos tus amigos, la Tárrega de Berlín. ¡Ahí, ahí, dame mambo! Un mítico Billy, veña viño. E seguimos por aquí, sí señor. Menuda! Oíches, a min paráronme, pero dixéronme se bebera, dixenlles que non, e dixéronme siga, siga. Acabo de ligar a estas dúas rapazas, mira que guapas son. Mira usted. Non bebe xa a muller, porque a muller é moi celosa. Eu non dixo nada, tamén sería eu, Eu con isto ao lado, isto si é a verdade é que fai un día maravilloso hoxe para esta feira do viño. O viño moi bon, moi bon. Ui, está ali a muller, Mañana a las 2 miro la televisión de Galicia a ver si salgo, Bueno, pues a ver, si sale avísenme. Vale. ¿Y a dónde llamo? A la televisión de Galicia. O máis importante é que vai tocar toda a orquesta xa e... Gustache as orquestas? Sí. Quero te ver bailar despois, Vale. Hasta logo. Chao, Cristian, un saludo.